navizas, neste caso son navizas, non son grelos, porque de momento grelos non hasta a semana ou así que empezarán a salir, temos aquí xa cacheira, osos de pelo de porco, polo, e máis carnes, entonces sacamos a agua. Primeiro veñen as navizas, que son que se colle primeiro, e despois cando se máis adiante salen os retoños do nabo, que é o que son os grelos. É importante que os grelos se cozan pois en moita agua, non? Como aquí non temos demasiada agua, pois vamos cocer uns pouquitos ovos. Vamos sobre aquí, pois, unha cuarta parte utilizaremos unhas iguas, vale? Bueno, pois agora temos agua xa fervendo, para a hora de ferver, entón esperamos un pouquiño porque estaba a pata fría, entón non te falla toda esta temperatura, pois para un pouquiño. Entón agora vamos a botar aquí uns poucas navizas destas, entón podemos, como dixen, pouquiña cantidade, bastante agua para pouca. Entón, neste caso, como os grelos son pouco cocido, vamos botar uns chorizos tamén. Chorizos, para que den un pouco de sustancia. Por o contrario do que moita xente que se creen, pois os grelos hai moitas formas de facerlo, non? Hai sempre revueltos, salteados, para acompañar pescados, para acompañar outro tipo de carnes, e incluso pois, poden facer para ensaladas, non? Para ensaladas se habría que cocerlos, e para outros tipos de... Se non é para cocido, pois podese cocer en agua con un chorriño de aceite sempre de oliva, suave ou virgen. Estes grelos son da zona de Ordes, e debido ás variedades que temos aquí, máis o clima que temos, pois é un grelo bastante suave, non é moi ácido. O punto de cocción dos grelos, máis ou menos un cuarto de hora, como xemos antes, 20 minutos, e cando collemos un grelo, neste caso navizas, e apertamos o que é o tallo, e ve que se esmaga, pois é cando están cocidos. Neste caso, apertamos, esmágase e está cocido. Un pouquinho de aceite suave, me gusta máis, pode ser virgen, pero me gusta máis suave para os grelos, para isto.